Como bien ya dijo la secretaria Seral. Sí, gracias. Mire, señora secretaria Seral, se vostede non pode responder as preguntas que se formulan calquer membro do Goberno, de calquera consellería, dado que o Goberno solidario pode vir a respondelas. A mí, francamente, dábame igual que viñera vostede como que viñera calquera persoa da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, que é a consellería competente en dar razón da modificación puntual do Plan de Ordenación do Medio Rural no entorno do Gran Hotel. O sea, calquera persoa do Goberno pode responder ás preguntas que están formuladas e que vostede coñece, porque, efectivamente, o problema que temos neste momento, o que ten vostede en riba da mesa, é que necesita unha modificación, e vostede o coñece porque coñece, vamos, se eu teño na man en este momento o texto inicial do Convenio Urbanístico de Planeamento para a modificación do proxecto de ordenación do medio rural no ámbito do espazo coñecido como Xardíns de Gran Hotel, vostede tamén ten que coñecelo. E vostede sabe perfectamente que o que existe en este convenio hai unha recualificación de terreos de unha zona verde que pasarían a ser unha zona urbanizable e que ese terreo ten 4.100 metros cadrados, que eso produce unha preocupación cidadá e que o que se pregunta aquí é claramente se vostede coñece todo o entramado de problemas que hai neste momento, vostede decide non seguir adiante coa obra, cal é o futuro para o Museo da Auga e, perdóneme, que fa un inciso cando se lle pregunta por cronogramas, orzamentos. A mí, francamente, sí que me gusta a literatura política, pois non moito. A verdade, prefiro que se me conteste as preguntas que formulamos con datos e con argumentos, non con literatura. Por iso non critico que nos contesten literariamente, sí que non nos contesten as preguntas. Por iso, hoxe, queremos saber cal é a situación exacta na que nos atopamos. Vostede, sí, exacta, é dicir, vostedes, dende o Goberno galego, me dá igual que sea a Axencia Galega de Turismo, como a Consellería de Medio Ambiente, que a que ten competencias en esta materia, van a avaliar favorablemente a recualificación de terreos, tal e como se pregunta nas diferentes preguntas que lle facemos, nas 27 preguntas que lle formulamos, e vostede vai a seguir adiante co Museo da Auga, cal vai a ser o investimento e cal é a razón que a levou exactamente ao 6 de novembro de 2014 a renuncia á contratación das obras de rehabilitación da edificación anexa ao Gran Hotel de Mondariz Balneario para a ubicación do Museo da Auga. Cales son os motivos e cal é o futuro. O que temos claro dende o BNG é que vamos a seguir con este tema. Vamos a seguir durante o ano 2015, porque nos temos moi claro que parece correcto que exista un Museo da Auga e que exista un investimento, en este caso para Mondariz Balneario, pero que sería para a comarca do Condado. Mas o problema é que se agocha detrás deste investimento. Que intereses de recualificación de terreos para a construción de vivendas existen? Porque tamén temos claro que, de ser necesario, e o formulamos aquí, se vostede cree que os xardíns deben gozar dunha maior protección, e en concreto, se vostede cree que deben ser BIC, se debe ser unha zona protegida pola importancia paisaxística e tamén pola importancia cultural que ten. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, dona Adán Vilamarín. Señora Castro, para contestar. Sí, moitas gracias.